Emos coa información deportiva. O pasado fin de semana tiña lugar o Campeonato Provincial de Bateis na Pobra do Caramiñal. Este fin de semana será o turno do Campeonato Galego e hoxe coñecimos que tamén será o escenario os días 27 e 28 do Campeonato de España. O Concello da Pobra do Caramiñal é coñecido por organizar diferentes campeonatos provinciais e autonómicos de bateis na Ría da Rousa, polo que inevitablemente o seguinte paso era organizar un campeonato de España. No día de hoxe o Auditorio do Concello foi testemunhada a presentación desta competición que chegará tras a celebración do provincial e do autonómico. Tras el éxito de anteriores eh, campeonatos provinciales e gallegos, nosotros como club sentimos que ha llegado o momento de, de organizar e dar un paso adelante e organizar o campeonato de España eh, tuvimos unha reflexión bastante intensa, interna en el club e nos decidimos a, a, a lanzarnos este desafío. vale O Concellero de Deportes, elois Sobrido, quixo destacar na presentación a importancia de celebrar esta competición aquí e o que supón non somente para o deporte, senón para o propio Concello. Hoxe estamos aquí para presentar o 81 Campeonato de España de Bateis que vai ter lugar aquí no noso municipio os días 27 e 28 de abril e, ca participación de diferentes categorías desde a Levin hasta o Absoluto. Para min, lóxicamente, é un tremendo o orgullo pois que este tipo de actividades deportivas se celebren aquí no noso concello. Eh, non só polo impacto deportivo que, que ten eh, que supón poñer ao noso concello nen, bueno, no mapa de toda España eh, sino tamén nos noutros ámbitos que son social, económico, turístico No acto de presentación estiveron presentes membros da Federación Galega, da Federación Española e da Xunta de Galicia todos agradecendo a implicación de todas as institucións e por suposto do clube Desde a Federación Galega Eh, queremos agradecer al paso adelante que dio el Club Remo Puebla queriendo celebrar el Campeonato de España aquí en, en, su, en su casa dado que entendemos que es un esfuerzo grande y sobre todo esfuerzo humano para poder tener todo preparado. Estamos hablando de un deporte que es algo más que deporte, que además es, un, es, es tradición, lo decía eh, Emilio o lo decía Eloy está en el ADN de, de esta identidad popular, de la cultura es decir, de, de estos pueblos, es decir, a través del Remo, eh, pues es parte de nuestra, de nuestra historia. A competición moverá a preto de 500 deportistas sus respectivas familias, por lo que Concello será capital Española do Remo durante los días 27-28 de este mes de abril, o que también suporá un gran impulso. Un Campeonato de España de bateles como, como el que traemos ahora, este año, además, eh, tenemos la categoría Alevín por primera vez. Traemos unos 500 participantes y todos los acompañantes. Habiendo categorías inferiores, pues vienen pues las familias, vienen los padres, los tíos, los abuelos. Al final, el impacto que tiene en la no solo en la población, sino en toda la comarca es muy, es muy importante y es algo que, que tenemos que poner en valor. Muchas veces pues, no nos ocupamos de esa parte. Y es fundamental. Y bueno, y ya vi que el pueblo estaba preparado, hay carteles anunciando la competición, eso es, eso es muy importante y, y da a entender también lo importante que es el club de remo en, para el pueblo. O alcalde quiso rematar o acto agradeciendo a colaboración y recordando que es la primera vez que se celebran los tres campeonatos seguidos aquí, ainda que se esperaba que no sea la última vez, ya que se trata de un orgullo para a Corporación y e para todos los vecinos o e vecinas. É unha cita de primeiro nivel, un magnífico campo de regatas, un pobo espectacular, un club exemplar tanto pola súa capacidade organizativa como pola súa trasetoria. En definitiva, temos todos os ingredientes para poñer en marcha un gran espectáculo deportivo nas nosas aguas que estou seguro non deixará indiferente a ninguén.